E como te enfrentas tú aos conflictos? Hai que falar as cousas sempre na parella, nunca ocultar nin nada, sempre pa diante, e, bueno, se lle parece mal, tens que saber a realidad. Ah, bueno, moi buena Non respuesta. pelexar, non andar a insultos, nin... Muy bien, pareceme moi buena respuesta. A mí gustame falar todo muchísimo, porque creo que un problema faise muchísimo máis grande se non se fala. Porque é difícil Hai encontrar a xente que é alguén... calada, eu non aguanto. Un enamorado de los coches del pasado. Pero su problema es un enamorado de los coches del pasado. Que che gusta ti fer nel tempo libre? Pois mira, conducir Conducir, pero conducir quilómetros, moitos quilómetros. E que coche tes? Un Skoda. Eu teño un Peugeot del 2006 que eu espero que me aguante toda a vida porque... 206. No, 208. Ah, gran coche. Ese é un Bin Laden. como lle chamo eu. Totalmente. Cando un coche digo que é un Bin Laden, é un coche eterno. Como es un coche hai 20 anos non che dá un fallo, ese é un Bin Laden. Podes botar aceite do barato, do podre, do que está pasado, se non rompe, é un Bin Laden.